hai 2 anos. Supoño que non o vistes polas vosas parroquias. Imagino que a estas alturas aínda non está en funcionamento. Non imagino, é certo, non está en funcionamento, e dame a risa cando vexo algún membro do goberno decir que o leva no seu programa. Tivo 4 anos para ponelo en marcha e non o fixo, polo tanto, mentira que o vai a volver a facer. Pero podemos falar do transporte público cos polígonos. Temos os polígonos industriais sen transporte público, non temos conexión co campus universitario. Polo tanto, hai que pôr en marcha o transporte público en Arteixo e de calidade. E traballaremos e estamos comprometidos co medio natural e co patrimonio e cos servicios básicos, porque a estas alturas hai parroquias deste concello que se traducen en miles de homes e mulleres que seguen sen saneamento. Antes comentábamos aquí con uns veciños e veciñas a inversión multimillonaria que fixo a Xunta de Galicia para pôr en marcha o saneamento na zona de Barrañán, Chamín, Armentón, etc. Ninguén, dende que se rematou esa obra, puido facer uso dese saneamento. Porque ninguén no goberno municipal nin na Xunta de Galicia vixiou como se facía ese saneamento que hoxe está prácticamente arruinado sin entrar en funcionamento. Pero podemos poñer tamén en riba da mesa os problemas de abastecemento de auga. Aínda hai núcleos que non teñen abastecemento público de auga. E en moitos casos os que o temos é deficiente, porque alguén se empeñou en darlle a concesión a unha empresa que é unha ruína, unha auténtica ruína. Por tanto, que non nos veñan agora dicindo o que van facer. Xa o fixeron. Unha empresa que é unha ruína. E, ademais, na que os veciños e as veciñas temos que pagar 2 veces pola auga. Pagamos no recibo e acabase de aprobar 1.200.000 euros para volver a pagarlle Malsa porque a empresa se nega a pagar a auga que lle compra. Por lo tanto, pagando 2 veces. Pero podemos falar tamén do que non se pediu, porque o BNG, se chega ao goberno, si vai pedir o 1% cultural que nos corresponde polas obras públicas que fai o Estado. Perderonse de pedir inversións por un valor total de 8 millóns de euros. Non pediron ninguna soa obra con cargo a 1% cultural. E, sin embargo, este concello ten infraestructuras multimillonarias que fai o Estado, o AVE, que pasa por Uxos, o porto de Punta Langosteira, que afecta a parte norte do concello, pero podemos falar da autoestrada e da estrada que están facendo agora mesmo o porto exterior, pero virá o AVE, etc, etc, etc. Por tanto, o BNG si vai pedir ese proxecto, si vai pedir o 1% cultural, porque nos corresponde por lei. E porque, ademais de xenerar investimento, xenera non só investimento e riqueza, sino emprego. Son postos de traballo que se están perdendo. E comprometidos co medio natural, cos nosos ríos. Levamos 4 anos falando da situación na que está este paseo. Logo, convídovos a que deades unha volta e vexades o abandono e a deixadez absoluta na que está sumido. Por tanto, eso é calidade de vida. Facer investimentos é calidade de vida, como recuperar os camiños rurais, como recuperar a nosa costa, que está completamente abandonada e sin explotar. Cuarto, queremos construir un Arteixo de cultura, na que, por certo, os nosos veciños e veciñas se sintan orgullosos de ler libros. E digo isto que parece tan obvio, porque hai concelleiros e concelleiras que lles parece un mérito decir nos medios de comunicación que na súa vida len un libro. Pois nós queremos que a xente lea. Claro que queremos que a xente lea, pero para iso é necesario que haxa bibliotecas, que haxa bebetecas, que haxa bibliotecas infantiles nas zonas urbanas, para que os nenos e as nenas teñan acceso, por suposto, á cultura e teñan acceso tamén á nosa historia. Porque até de agora parecemos un pobo sin historia e sin memoria. E temos dereito a coñecer a nosa historia, porque a temos e debemos estar orgullosos e orgullosas dela. E queremos ter unha programación cultural propia, que non veña imposta de ningunha
organismo, porque temos dereito e temos recursos a ter unha programación propia de cultura. E estamos tamén comprometidos no Bloque Nacionalista Galego e traballaremos coa xente, cos servicios de benestar para a cidadanía, a infancia, da que fixemos un traballo moi bo durante os últimos 4 anos pedindo determinados servicios que hoxe non teñen, como o que mencionaba antes, a ludoteca, unha nova escola infantil que é necesaria, un servicio de atención á infancia, a tan demandada ludoteca para un servicio de tarde, etc. Pero temos tamén un compromiso cos maiores, coas políticas para os maiores, o centro de día, o servicio de telealarma, a mellora do transporte adaptado, que prácticamente acabaron con el, o comedor de axuda a domicilio, que hai que ampliar ese servicio, atención de axuda a domicilio, porque non existe as fins de semana, polo tanto tense que ampliar ese servicio. E estamos comprometidos tamén coa igualdade e coa xuventude. Xuventude, por certo, que só é mencionada por algúns políticos e políticas en período electoral, pero que durante os 4 anos se olvidan dela. E, por tanto, é necesario activar políticas para a mocidade, como a demandada Casa da Mocidade, como os locais de ensaio, como programacións artísticas e culturais para eles, como apoio aos emprendedores e ás persoas que queren realizar actividades artísticas que hoxe non teñen. E un apunte para a memoria: se hoxe existen uns circuitos culturais foi porque o BNG os exixiu e exixiu que foran nun orzamento municipal. Non é mérito deles, é mérito do BNG pelexar porque os nosos mozos e as nosas mozas que teñen grupos musicais poidan non só actuar no concello, sino cobrar por elo. E defendemos un Arteixo que será respetado, porque non o é, non é tido en conta na área metropolitana. Antes decía moi ben Xurxo o tema da depuradora de bens. A día de hoxe, e pese ás reiteradas preguntas do BNG sobre como se vai xestionar eso e canto nos vai custar aos veciños e as veciñas de Arteixo, o goberno municipal non dixo esta boca é miña. Esta boca é miña, non dixo ni mu. Non fixo absolutamente ningunha xestión para saber cal vai ser o custe desa infraestructura, nin como está funcionando esa infraestructura na que imos verter o noso saneamento. Polo tanto, Arteixo vai ter voz na área metropolitana da Coruña, porque nós sí vivimos nunha área metropolitana, porque nós sí creemos que isto é unha verdadeira área metropolitana na que ten que haber colaboración e cooperación entre os diferentes concellos, pero non só para o transporte, tamén para o abastecemento de auga, a xestión dese servicio, para a xestión do saneamento e tamén para a planificación das infraestructuras e do urbanismo. E queremos facer un Arteixo limpio e un Arteixo seguro. E un Arteixo limpo, eu creo que as persoas que viven todos os días en Arteixo e que pasean a miúdo saben do que estou falando. É unha auténtica preocupación dos veciños e das veciñas. Temos que acabar e temos que pôr en marcha un servizo de limpeza axeitado. Temos un concello porco e, por tanto, hai que rematar con eso. E queremos tamén un Arteixo seguro, donde a policía local participe da vida desta vila, porque non hai que nos vexan nin cando temos ningún problema. Polo tanto, é necesario porque temos un problema de seguridade, como moi ben saben os hosteleiros e os comerciantes. E gustaríanos, dende o BNG, construir un Arteixo respetuoso, como decía antes, coa súa historia e coa súa lingua, porque perdemos a diario falantes e é importante respetar a lingua propia. Un Arteixo no que nos sintamos orgullosos e orgullosas. Un Arteixo das súas parroquias, das 13 parroquias, donde non haxa distincións entre os que viven no urbano e os que viven no rural, donde se aposte nos orzamentos polas inversións nas 13 parroquias por igual, porque a xente do rural ten dereito a vivir nel, con calidade e servizos, algo que hoxe en día, por certo, non acontece. E queremos un concello no que a xente e a cidadanía
sexa a protagonista, sexa escoitada e lle respondan cando reclama inversións, ou cando di ter algún problema, ou cando simplemente quere participar para apostar ou para pôr ideas en riba da mesa. Estamos preocupados e preocupadas polos problemas e as necesidades das persoas no BNG e queremos contar convosco para entre todos e todas mellorar o presente de Arteixo, pero tamén construir o noso futuro, o voso futuro. O 22 de maio que antes mencionaba, ao noso entender só hai dúas alternativas. Primeira, o tripartito formado polo PSOE, PP e Terra Galega, que teñen demostrado que son o mesmo e que ponen en práctica as mesmas políticas. Sí, tripartito, PSOE, PP e Terra Galega, non me equivoco, digo ben, que son o mesmo, que representan o pasado, o negativo, a deixadez e a falta de planificación e o non confiar nos veciños e nas veciñas. Ou tedes tamén a opción de votar ao BNG, que para nós é votar o presente e votar o futuro, votar por estarmos no século XXI e non hai 2 séculos, é votar por unha forza política que ten propostas, que ten valores, que ten principios, que nós non negamos licencias aos veciños, nin lle mandamos a policía a casa mentras os concelleiros fan reformas nas súas casas das que non teñen permiso. Temos valores e temos principios e sabemos respetar a todo o mundo por igual. Somos garantía de compromiso, de traballo e de esforzo. E sei ben do que falo, porque sei o que traballaron os meus compañeiros e compañeiras de grupo nestes 4 anos, atendendo non só a vida do Concello, sino aos seus traballos e ás súas familias tamén. O BNG entende a política como diálogo, como cooperación e como participación. Vemos a política como un servizo público e non como un beneficio. Non todos somos iguais, A min gústame decir que o BNG é distinto e é diferente, porque é mellor. Por iso que vos decía antes, porque temos valores e temos principios. Para nós, para o BNG e para os meus compañeros e compañeiras de candidatura, non todo vale. En política non todo vale.